Na Feira Internacional de Turismo de Madrid non podía faltar a vila do norte de España máis demandada polos visitantes. Tal é o éxito de Sanxenxo que este ano dá un paso máis e goza do seu propio mostrador dentro do stand galego. Bueno, pois este ano por primeira vez temos un stand único exclusivo para Sanxenxo. A verdade é que estamos moi satisfeitos, esperamos que sea o inicio de un stand de forma continuada nesta feria tan importante de turismo a nivel internacional. O lema escollido polo municipio este ano é Sanxenxo, un destino para desfrutar os 365 días do ano. O obxectivo é mostrar aos visitantes que a oferta turística de Sanxenxo vai máis alá da tempada de verán. Sabedes que Sanxenxo é un destino basicamente de sol e playa, eso así, pero eu creo que cada vez máis é un destino de 365 días ao ano, un destino que temos unha historia moi importante, arqueolóxicamente temos o xacemento da Lanzada que consideramos que é unha xoia da corona no concello de Sanxenxo. Potenciamos agora tamén moito o tema do senderismo, queremos que a xente, sobre todo os galegos e as galegas, se acerquen hasta Sanxenxo non solamente nos meses de xuño a setembro, senón tamén nos resto dos meses do ano, que en Sanxenxo hai moito que ver e o clima, ademais, acompaña para eso. Sanxenxo chega este ano a Fitur co recoñecemento de primeiro municipio galego declarado de preferente acción turística. Bueno, pois desde logo un recoñecemento o traballo que se leva realizado no turismo de Sanxenxo e por suposto que de preferente actuación turística quere decir que neste caso Sanxenxo é o noso principal promotor, o noso principal motor o turismo, e neso estamos todos volcados, non? Para que a xente se acerque a Sanxenxo e que cada vez máis poidan disfrutar durante todo o ano deste concello, os 365 días do ano. No mostrador de Sanxenxo, os visitantes recibirán toda a oferta hoteleira e gastronómica da que dispón a vila, un escaparate para mostrar todas as posibilidades turísticas de Sanxenxo. Dende o concello tamén sinalaron o seu optimismo ante as previsións de que Sanxenxo poda alcanzar o máximo de ocupación este verán.